5 duros pagábamos de alugar. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba para o campiño e por diante para a rúa de San Francisco. No segundo vivía miña tía boa. Tiña unha peza chea de paxaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía miña mae e todos os meus irmãos vivían. E enfrente traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de feitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Vía o mar da miña fiestra e chegaban cornetas de mariña. E baixaba os degraus dúas veces ao día para ir á escola e dúas veces rubíaos de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé e íamos á aldeia en coche de cabalos. E a rúa estaba teigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado e eu confiaba na perenidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esquecería dentro de pouco tempo se non escrevese estes versos.